Alarmado polo coronavirus? Chámome Santiago Rodríguez e adico a asesoría de empresas e emprendedores dende hai 20 anos. Estás na canle empresaria a mentalidade emprendedora, onde a miña misión é darche ferramentas para converterte nun emprendedor de éxito. E hoxe vouche a falar da alarma polo coronavirus. Isto non é exactamente un asunto relacionado co emprendemento, pero se temos en conta que a vida é o principal activo que temos, se a vida se ve ameazada, iso influe en todo. Agora estamos precisamente nunha crise que influe económicamente, además de na vida, influe por suposto económicamente, polo tanto si ten que ver co emprendemento. No momento no que nos atopamos en plena estado de declaración do estado de alarma, valga a redundancia, pois moita xente está alarmada porque non sabe que é exactamente un estado de alarma, en parte porque realmente nunca se declarou un estado de alarma en España, aínda que se declarara unha vez fai 10 anos. No 2010 declarouse un estado de alarma, pero moi limitado, porque solamente era para o control do espacio aéreo, non afectaba a maior parte dos cidadáns, e realmente non vimos nada dese estado de alarma, simplemente a toma do control do espacio aéreo por parte dos militares, pero iso a unha persoa da pé non lle influe absolutamente nada. Neste caso, si vamos a ter un estado de alarma moito máis amplo, non sabemos exactamente que medidas se tomarán, pero moi probablemente as medidas que se tomen son restriccións en canto a desplazamentos, a limitación da actividade de certas empresas que xa estamos vendo, e tamén a toma de control de outras empresas por parte do Estado. Esta parte que quizáis máis medo dea, tampouco nos ten por que dar medo, porque esa toma de control faríase solamente polo imprescindible naqueles produtos ou servicios máis básicos e que igual pois unha empresa pode deixar de producilos porque prioriza o interese económico ou dispara o prezo. E iso é o que se trataría de controlar mediante esa toma de control no caso de ser necesario, non quere decir que se vaya a tomar. A parte disto, e da limitación de desplazamentos, a limitación de desplazamentos ten o sentido de limitar a expansión do virus. Cando unha persoa se desplaza a outro lugar, o risco de extensión é moito maior. Por lo tanto, se limitamos os desplazamentos, a expansión do virus será moito máis limitada. Por lo tanto, aí o que se está facendo é simplemente priorizar iso. Como o estado de alarma se está declarando en fases ou en diferido, pois anunciouse o venres, probablemente se aprobe agora, o sábado, se publicará, pois imagino que o domingo, entrará en vigor o luns. Claro, en todo ese prazo, a xente pode tomar decisións pensando no que lle vai implicar o estado de alarma e tratar de evitar ese estado de alarma, como sair da comunidade autónoma onde un está. Non temos que ter medo, e non teñen que ter medo as persoas que estean nunha comunidade autónoma con maior incidencia do coronavirus, e é, dende logo, algo temerario sair daí, e é, dende logo, insolidario. Porque o que está priorizando o goberno niso non é a materia económica, senón a vida. E, por lo tanto, se estamos ante a priorización da vida e nós tomamos unha decisión contraria, o que estamos é precisamente estendendo a infección en outros lugares. Non nos van a meter no cárcere, é dicir, cando se está limitando os desplazamentos, non é que haxa un confinamento das persoas, simplemente que se van a poder desplazar menos e non poderemos sair probablemente da nosa comunidade autónoma, pero non é meter as persoas no cárcere, nin moito menos, así que tampouco temos que estar alarmados por iso. Eu diría que a nivel de afrontar esta crise de saúde, hai basicamente dúas maneiras de facelo. Unha, limitar eses desplazamentos precisamente e prácticamente paralizar un país na súa produción, porque ao limitar moitos desplazamentos estás cerrando tamén moitas actividades e, polo tanto, mandas a moita xente ao paro, e co coste que se ten. E a outra opción sería, isto sería priorizar a vida, a outra opción sería priorizar a economía, priorizar a produción, priorizar a venda e non ter en conta a saúde, asumir que esta enfermidade non é unha enfermidade letal a gran escala, si é moi
contagiosa, pero non é letal, porque a súa taxa de mortalidade é aproximadamente un 2%, e, por lo tanto, a nivel económico, poderíase asumir un 2% de morte sen facer nada. Hai un país que o vai a facer, que é o Reino Unido, económicamente eu entendo que é máis rendible, pero é, dende logo, mezquino, e é, bueno, pois, estar asumindo unha morte que pode ser evitable. A nivel dun Estado, pois hai que ver se iso é ético, se é moral facelo. O Reino Unido decide facelo, en parte imagino que é pola situación económica na que está, despois de un Brexit que económicamente é desastroso, e tomar a decisión contraria que toma a maior parte dos países. Iso vai supoñer ter a súa poboación, aínda que está arriscando a morte de 2 millóns de persoas aproximadamente con esta enfermidade, pois os 98 millóns que queden pois serán nunha economía que estará, os seus cidadáns estarán maioritariamente inmunizados contra este virus, os demais probablemente nos teñamos que vacinar para el, bueno, pois neste caso non o terán que facer, e aparte, pois terán un potencial económico maior. Pero o noso goberno que decidiu é priorizar a vida. Eu creo que esa é a decisión que tomaríamos a maior parte da poboación. Por lo tanto, se estamos de acordo con esa decisión moral e ética de preservar o ben máis preciado que é a vida, o que debemos facer é asumir esas medidas que implica ese estado de alarma, é dicir, aceptar o que nos piden, como limitar os desplazamentos, como ir, cando sexa ir a comprar, ir o menor tempo posible, respetar a distancia de seguridade, esa dun metro máis ou menos que nos establecen, e pasar o menor tempo posible na rúa. Cando vamos a comprar, por exemplo, pois levar unha lista e comprar exclusivamente o que levamos pensado, ir a buscalo, compralo, pasar o menos tempo posible tamén nunha cola, porque o risco de contagio, tanto propio como de que nós sexamos portadores nese momento do virus e o contagiemos a outra persoa, pois canto máis tempo pasemos, maior é. Isto sería, por unha parte, da saúde, por outra parte, da materia económica. Evidentemente, isto ten un coste económico moi importante, moitas persoas vanse quedar temporalmente en desemprego, moitas empresas van a paralizar a súa actividade e iso vai ocasionar unha pérdida grandísima de ingresos. E, por desgracia, en materia económica, pois o goberno de momento non tomou prácticamente ninguna decisión. Poderíanse decir que solamente hai dúas decisións económicas tomadas, unha delas é o de considerar baixa por accidente de traballo a enfermidade do coronavirus. Hai un fallo na redacción do Real Decreto cando regulou isto, e o problema é que parece ser que as mutuas o que están interpretando é que solamente se considera cando se padece a enfermidade e non cando está asillado por contagio, por risco de contagio polo contacto con outras persoas infectadas. Bueno, iso creo que simplemente hai un fallo na redacción que de momento non se corrixiu. Espero que se corrixa para que se considere tamén o illamento como accidente de traballo, non como enfermidade común, pero isto é moi limitado, porque ao fin e ao cabo solamente cubre a unha porcentaxe moi limitada de persoas. A maioría da xente que se vai quedar sen traballo, vai se quedar sen traballo porque a súa empresa pecha temporalmente, voluntaria ou forzosamente, pola crise sanitaria. En ese caso, pois, o que vai a ter é simplemente a cobertura de desemprego, se ten dereito a desemprego, nun expediente de regulación temporal de emprego, non todos teñen dereito a desemprego, depende das cotizacións que teñan, e moita xente non vai a ter dereito a ningún desemprego. Esos non terían nada para cobrar, non se aprobou nada para esas persoas. Tamén as persoas que están en pluriemprego, é dicir, as persoas que traballan en varias empresas ao mesmo tempo, tamén poden ver significativamente rebaixada a súa prestación polo tempo de traballo da outra empresa na que sigan traballando, dependendo da xornada que teñan en cada unha. Sobre iso tampouco se aprobou nada. Logo, respecto ás empresas e respecto aos autónomos, tampouco se aprobou nada. O único que se aprobou foi o aprazamento no pago de impostos, solamente débedas tributarias de liquidacións que se presenten dende agora ata o 30 de maio, é dicir, non débedas tributarias exaxeradas previamente. Na práctica,
porque isto é solamente para empresas que facturen menos de 6 millóns de euros, non é tampouco para todas as empresas, por lo tanto é solamente para as pequenas empresas. Para as pequenas e medianas empresas, a maior parte delas están presentando liquidacións trimestrais. Iso que quere dicir? Pois que isto se limita solamente á declaración do primeiro trimestre que se faga en abril. Xa non entrará do segundo trimestre, que se fará en xullo, aínda que a crise afectará a ese período de tempo que é dende abril a xuño. Incluso probablemente máis que o primeiro que se liquide en abril. Iso non estaría incluído. A parte diso, solamente son débedas tributarias, solamente son impostos, non son cotizacións á Seguridade Social. Isto é moi gracioso porque o que xeran as empresas sí ou sí son as débedas á Seguridade Social. É dicir, as cotizacións sociais, facture ou non facture a empresa, xéranse. Se tes traballadores, tes débedas que a Seguridade Social, obrigas que a Seguridade Social que tes que pagar. As débedas tributarias depende, porque se a actividade económica se reduce significativamente, os beneficios tamén, e en moitos casos pode non sair a pagar. Co cal, isto de que che apracen en 6 meses, que tampouco é unha gran medida, que simplemente non che cobran intereses durante 3, tampouco é un gran beneficio, pero para moitas empresas non suporá nada, porque igual non lle sale nin a pagar. Esa é a parte mala de que non se tomen medidas económicas, pero, como dixen antes, o que se está priorizando é o ben máis preciado que a vida, e de momento a materia económica aínda se esqueceron. Agardemos que nos próximos días, se se tome algún tipo de medida que favoreza a todas esas persoas, sexan empregados ou sexan autónomos, que se van a quedar temporalmente sen traballar e, en algún caso, sen ningún tipo de protección. Isto, aparte de ser xusto, tamén é económicamente rendible, porque todas as persoas que non van a ter capacidade de consumo, aparte de que se poden ver obrigados a pechar, no caso de autónomos, desahuciados porque non van a poder pagar o aluguer ou non van a poder pagar a hipoteca porque non teñen ingresos tanto os empregados como os autónomos, iso xerará unha crise adicional engadida, se non tomamos ningún tipo de medida económica. Se se toman, evidentemente terá un custe en débeda pública, pero unha que será máis xusta e outra que reforzará a saída desa crise temporal da enfermidade para un crecemento futuro moi superior que se non se toman as medidas. Pero, xa digo, dende a parte nosa, dende a parte de calquer cidadán, o que nos corresponde é ser responsables, asumir o que é ahora mismo que é a prioridade de facer o que nos recomendan e limitar a extensión desa enfermidade, porque, como dixen antes, o noso goberno que optou é por priorizar a vida sobre priorizar a materia económica, e iso eu creo que acorde ca maneira de pensar da maior parte da xente que estaría de acordo con eso. Por lo tanto, se iso vai de acordo ca nosa maneira de pensar, debemos de ser coherentes, aceptar esas medidas e incluso estar orgullosos desas medidas, porque a enfermidade foi algo que xurde, que ninguén nola provoca intencionadamente, polo menos que se saiba, e dende logo, dende aquí non foi. Se alguén nola provocou intencionadamente non sería daqui. Mas si que ser responsables, e iso, pois, en tal caso, pedir que haxa algún tipo de axuda para que se saia máis reforzados desa crise e non o contrario, pero ser, sobre todo, responsables. E isto foi todo polo vídeo de hoxe, que me alonguei bastante nisto, se tes algunha dúbida sobre isto, sobre todo en materia das medidas económicas e do que pode facer o pouco que podemos facer para protexernos disto, podes deixarme as túas preguntas en comentarios. Se che gustou este vídeo, agradeceríache que lle deras un like, e se che gusta a canle, suscríbete, e, bueno, pois agradezoche a túa atención e agárdote no vindeiro vídeo, que espero que sexa non tan longo e máis relacionado co emprendemento.